nome é Dolores Porto, teño unha explotación co meu marido Sergio Boado, temos unha granxa que se chama Granxas de Lousada, SC. Temos horta e temos animais. Na casa xa os meus pais tiñan unha explotación de vacas de leite, bueno, tamén tiñan un pouquiño de todo, pero logo se enfermou meu pai e claro, nos daba moita pena que isto se perdera todo, nos parecía unha oportunidade para poder traballar e vivir desto. Pois a nós o cultivar, o que nos levou a cultivar de xeito ecolóxico xa era un pouco o método que existía na casa, non? Na miña casa, tanto os meus pais como os meus avós xa non utilizaban herbicidas, nin abonos químicos, nin nada deso. Na nosa horta podes encontrar produtos de horta totalmente básicos, como poden ser patacas, repolo, a berza ou a acelga. Procuramos tampouco non complicándoos moito a vida, porque ao final o que máis se move, o que máis consume a xente é os produtos máis básicos de toda a vida. Cando comenzamos sí que era complicado, porque nos era moi difícil conseguir as plantas, conseguir as sementes certificadas, sabes, todo o que non era noso, as nosas sementes, sí que era difícil conseguilas, pero bueno, a día de hoxe xa foi cambiando a cousa, xa moitos produtores de sementes, de outros insumos, xa hai moita máis demanda, entonces encontramos moito máis fácil. Sí que fomos collendo trucos e experiencias, rotando os cultivos, está claro que cos anos que levamos que xa vamos encontrándolle truquiño á cousa. Consumir produtos ecolóxicos me parece unha forma de consumo moi sostible. Necesitamos non só alimentar a población, senón alimentar a población con calidade, e sobre todo con alimento máis que con comida. Que a certificación o que che dá é a garantía. Conseguimos que o produto que saia daqui saia certificado e con un selo que che avale que todo o que estabas facendo alguén che di que estaba ben feito. Isto ten un tope, a superficie é a que é, o que si é o reto que se plantexou desde un principio é conseguir o ciclo pechado. Entón, desde o primeiro momento o que se planteou foi facer a venta directa de todo o produto que salira daqui. O fin é o que está en proxecto, que é unha sala propia de elaborados, na que poidamos transformar todo o que se produce aquí dentro da propia granxa. Está ubicado dentro da explotación e iso sí que sería o tope para poder facer o ciclo pechado.